Son Luís Abad. Durante moitos anos fui mestra de educación infantil, é dicir, as criaturas máis pequerrechiñas de todo, e despois a última etapa estou sendo orientadora escolar con personal de secundaria. Encantada de falarvos hoxe do importante que é a educación sexual na familia. A miúdo é un tema embarazoso falar da educación sexual, xustamente pola pouca educación sexual que tivemos na nosa xeneración ou por como foi feita. Pero é imprescindible facela, porque se non a facemos, alguén a vai a facer por nós. É dicir, en este momento sobre todo é dramático, porque temos a pornografía que o invade todo e que se nós non facemos esa educación como se ten que facer, pois van a salir criaturas que pensen que o sexo simplemente é como os aspectos máis técnicos. A sexualidade ten diferentes partes. Básicamente, poderíamos decir que está no corpo para darnos placer. Pero despois, a parte de animais, somos persoas racionais. Entonces, ten outras dimensións na persoa, que sería a dimensión relacional. Nos expresamos sexualmente en relación con outras persoas que nos atraen. Entón, a parte de placer e sobre todo comunicación de afectos. E se lle quitamos esta vertiente, pois realmente a deixamos moi coxa, porque sí que é certo que val para reproducírmonos e sí que é certo que o pasamos moi ben, pero ten esa parte emocional que hai que traballar, que hai que vincular sempre, cando falemos cas nosas criaturas, hai que vincularla sempre cos afectos. A educación sexual moitas veces é involuntaria por parte das persoas adultas, pero as persoas adultas, as nais e os pais, son un exemplo. É dicir, se esas persoas son cariñosas entre elas, se se están bicando a miúdo, se hai sinales de afecto, estas criaturas están percibindo ese afecto que hai e que esa expresión do afecto faise a través das caricias, a través dos bicos. É dicir, que as persoas adultas están sempre sendo un exemplo, pero tamén as persoas educan se están en algún momento, se reprimen ou non reprimen cousas que as criaturas fan. Se eu vexo que a miña criatura está explorando, está vendo un pouco como son os seus xenitais, está acariñando porque lle dá placer, e eu os reprimo, estou dando unha pauta, en este caso negativa, non teria que facelo. Pero entón é moi importante o exemplo e como as persoas viven a sexualidade, porque se vive con normalidade, se pai e nai se bañan sin pechar a porta e a criatura pode entrar e pode ver con naturalidade que hai unha persoa duchándose e non pasa absolutamente nada, porque o corpo non é malo, non o teño que tapar, sino que se pode ver e en ese momento hai unha cousa natural que é limparte e entón ti estás na ducha, espida e entón a criatura entra. Ou moitas veces as criaturas teñen curiosidade, ven que a nai ten ali ao mellor un tampón ou algo que ten que ver e se asustan porque hai sangue. E se ti con normalidade, mira, lles explicas o que é a regla, que é cada mes, que non doe, que non... Esa educación está sendo dunha maneira que ti non tes despois que esperar un momento en que lle tes que explicar as cousas da vida normais á criatura, sino que en contextos naturais van saindo unha película que hai unha escena amorosa de unha relación sexual e ti a ves con normalidade e as relacionas cos afectos e dis que se están querendo e que é a maneira de demostrar o amor. Entonces a criatura vai incorporando desde xa moi cativiña todas esas cousas que está vivindo no día a día. Despois hai ocasións especiais, ao mellor vai aparecer un novo membro na familia, ou a mamá está embarazada, ou está unha curmán, unha irmá, alguén na familia vai a ter un bebé, é o momento de decir como se está formando aí dentro, como se fai unha criatura pouco a pouco, é o momento de coller un conto e con ese conto explicarlle en imaxes que está pasando desa persona xestante, é dicir, con normalidade, con naturalidade, sempre contestando as preguntas que nos fagan, sempre, a veces non é o momento, as criaturas xa sabemos, a veces fan preguntas en contextos que son incómodos, non? Ou que non é o momento para nós. Vale, podemos adialas,
Pero esa pregunta haina que contestar despois. E haina que contestar acorde coa idade que tenga a criaturiña. Se é unha criatura pequeniña, pois de unha maneira moito máis sinxela, e se é maior, pois con moitísimos máis datos. E normalmente as explicacións sempre lles valen, sempre lle quedan satisfeitos, satisfeitas sempre que llas demos con sinceridade. A educación sexual da familia ten que ser intencionada. Entón, temos que facela e adiantármonos moitas veces, porque a veces algunha persoa te di non lle digo nada porque como non pregunta, pois non lle digo nada. Bueno, pois seguramente se está informando de mala maneira, entre comillas, porque se está informando por as persoas que son da súa mesma idade, que teñen a mesma información que ten esa criatura, o sea que tampouco non é moi veraz e moi boa esa información. Entón, temos que ir adiantándonos. Entonces, hai como unha evolución, as criaturas nos primeiros anos, pois, xa o comentábamos, investigan o seu corpo, vai todo ligado moito á xenitalidade, que a mellor experimentan, se tocan. A partir da pubertade, pois claro, os cambios corporais aí xa son moi fortes, non? E entonces empeza o vello púbico, as nenas se empezan a medrar os peitos, entón xa hai unhos cambios que son que nós nos temos que adiantar antes, a decir que lle vai a pasar eso e que é normal que lle pase e acompañalos, cando en ese momento a veces non se estima moito porque os cambios que se fan non son acompasados, senón que de repente a mellor lles medra moitísimo e non saben moi ben como resolvelo. Recordo cando éramos nenas a veces, pois que te poñías de unha maneira determinada para disimular que tiñas peitos porque querías un pouco negar o evidente. Pois non, o corpo sempre é unha cousa que temos que estimar, que temos que aceptar, temos que aí estar acompañando, pois se teñen un corpo o que teñan, ten que ser aceptado. Se son máis gordiñas ou máis gordiños, se son máis delgadiños, como sean. O sea, todos os corpos son válidos e todos os corpos son bons. Entón, eu creo que eso é importante ir acompañándoos na pubertade e despois na adolescencia, aparte destes cambios que se van facendo de comportarse en adultos, hai unhas hormonas que están funcionando e esas hormonas está comprobado tamén que dan cambios a nivel psicolóxico. Entón, a mellor están moito máis sensibles en algún momento. Pois, bueno, temos que sabelo. É moi normal que se masturben, pois é unha cousa normalísima que temos que interiorizar. O que temos que decirlles é que non se pode facer, que é unha cousa íntima e que non se pode facer cando hai xente diante, que na nosa sociedade unha persona sempre se masturba na súa intimidade. Pero, aparte desto, non hai que estigmatizar, nin que decir que é pecado, nin que é malo, porque non é, está no noso corpo, o noso corpo pode ser unha fonte de placer que non temos que evitar, non? E a veces sí que hai comportamentos moi compulsivos de masturbación moi seguida, pois ao mellor tenemos que ver a que responde, que pode responder algo psicolóxico, pero entonces estar aí, estar sempre adiantándonos, por que pode ser eso? Porque senón unha cousa normal, que se fai, que todos fixemos, que todos van a facer e que non nos temos que escandalizar. Nos podemos preguntar por que temos que facer educación sexual na familia? Pois eu creo que, en primeiro lugar, porque as criaturas van a ser máis felices. Porque se valoramos o seu corpo tal como é, estamos contribuindo a mellorar a súa autoestima. A educación sexual é importantísima que a demos na familia, porque senón quen vai a facer a educación sexual moitas veces van a ser os iguais, é dicir, o grupo, sobre todo estou pensando na pubertade e na adolescencia. Entón, é importantísimo que nós, desde sempre, lles inculquemos que, en canto a sexualidade, teñen que facer sempre as cousas que queiran e lles apetezan, pero non as que lles obrigan a facer. E aí a presión do grupo é moi importante. Entón, temos que, de alguma maneira, educalos para que poidan contrarrestar. Agora hai unha presión moi forte sobre a virxinidade. É dicir, baixouse moitísimo a idade media en que perden a virxinidade. Estaríamos entre os 15 e 16 anos. E claro, unha criatura de 15 ou 16 anos que ainda é virxe,
está recibindo toda a presión de todos os demais que non o son xa, para que deixe eso que de alguna maneira pois o fai aínda pequeno. É dicir, perder a virxinidade pois é pasar a outro estatus en ese nivel de panda. E entonces, claro, pode estar sufrindo unha presión a criatura que non debe de ter en este momento. É dicir, a primeira relación, como perdo a virxinidade, vai a ser con quen eu queira e como eu queira, pero a mellor non é así, e non é así polo grupo. A educación sexual tamén é moi importante que se faga en igualdade. Cando falo de igualdade, que eduquemos por igual as nenas que os nenos, porque hasta ahora había unha descompensación moi manifesta. Os chicos, cantas máis relacións sexuais tiveran, mellor, e elas, canto menos tiveran, pois moitísimo mellor. Isto ahora está dando un pouco un cambio, pero aínda hai moitísimas desigualdades, moitísimas asimetrías entre a postura de como un chico se educa na sexualidade, de maneira que el malote, cantas máis relacións teña mellor, e presuma delas, e chegue a panda e explique a todas as que se cepillou, de alguna maneira, e elas que aínda non poden decir moito que teñen unha sexualidade activa, aínda o levan moito máis en segredo, porque non poden facer ostentación desto. Entón, eu creo que temos que educar a nenos e nenas desde sempre para que asuman todo tipo de roles e todo tipo de traballos. Unha boa sexualidade tamén che deixa aceptar moito mellor que ti, ao mellor, non eres da maioría e que a orientación túa vai cara a ser, pois, bueno, homosexual, ou ora moitas parellas tamén se declaran bisexuais, non? Pois eu creo que xustamente é importante que poidamos falar. Hai que pensar que moitas veces a fluctuación do desexo, sobre todo na adolescencia, é normal. É dicir, que teñen algunha experiencia homosexual non quera dicir que vayan a ser homosexuales todo o resto da súa vida, sino que decíamos que están en un proceso de búsqueda e de experimentación e que ao mellor despois son perfectamente dunha cousa ou da outra e que todas as formas de expresar a sexualidade son boas, non hai boas nin malas. Levamos moito tempo traballando coas rapazas para que eviten as agresións machistas, que sabemos que se producen e en que cuantía. Non temos máis que ver en esta sociedade o que supuxo a manada e todo o que se montou alrededor dese feito e de que cada vez se están denunciando que está sendo unha práctica, desgraciadamente, bastante repetida. Entonces, estamos sempre tornando as rapazas das agresións, pero ao mellor, como familia, tamén teríamos que fazer unha reflexión de como educamos os rapaces para evitar que sexan violentos coas chicas e que as agridan e que sean machistas. É dicir, como educamos os chicos en unha masculinidade diferente a que a masculinidade predominante en este momento que é a do dominio e da violencia. Entón, como intentamos que os nosos chicos sean chicos igualitarios e respetuosos e cuidadores. Eu creo que é moi importante introducir o cuidado tamén na educación dos nenos, potenciar esa ternura desde o nacemento, que sean criaturas tenras, que sean capaces de coidar, non de ser cuidados sempre, sino de eles tamén ser persoas que coidan. Antes falábamos da pornografía. Pornografía houve sempre, pero estaba en un lugar determinado, tiñas que ir a buscala, e ora a pornografía te asalta, e entón as criaturas desde moi pequenas, desde os 9 anos, están empezando a ver pornografía. Ese modelo de pornografía é un modelo en que é un modelo violento enormemente para as mulleres, pero que ten outras eivas enormes, porque desvincula totalmente a sexualidade da parte emocional que decíamos antes que era tan importante. Si as criaturas medran con ese baleiro emocional, el mete saca, como se suele decir, pois realmente é moi insatisfactorio, che deixa un baleiro, tío, que buscas nunha relación sexual e aparte poder comunicarte placenteiramente con outra persoa, poder establecer vínculos emocionais e non simplemente que sexa sempre unha experiencia dun momento de aquí te pillo, aquí te mato, que se suele decir, como se foras simplemente un animal
e non fora racional, non puideras ter unha sexualidade moito máis evolucionada e moitísimo mellor. Entonces, hai outro aspecto que a mí me preocupa moitísimo da pornografía, e é que no porno rara vez ves un preservativo. Entón, son todas relacións de moitísimo risco. Entón, as criaturas están facendo a ver que é normal ter relacións e entón, claro, aparece despois a contraconcepción do día despois da que se está abusando en demasía, porque tes unha experiencia sexual, pero non pos a protección adecuada para que eso non teña unha posibilidade de embarazo, pois despois tens que recurrir a unha contracepción que sabes que está aí para un momento moi determinado, pero non para usala constantemente. E despois está a producirse tamén moitas veces por internet, porque cando as criaturas están en algún chat, pode ser que con quen estean non é realmente unha persoa da súa idade, senón que é unha persoa de outra idade que está usando ese medio para facer que faga cousas, que lle mande fotos, que despois a teña coaccionada, que despois a quera ver. É o que se chama o grooming, que é un delito e que é perseguible. E sabemos que hai criaturas que son víctimas deste grooming. Entón, é importantísimo que poidan falar con nós, que ainda que mandaran unha foto de contido sexual podan decírnoslo antes de que pasen a maiores ese abuso. E claro, e explicarles tamén o peligro das redes, de que moitas veces mandan vídeos ou mandan imaxes fansexting, que se chama, non? Moito, está moi de moda, e que esas imaxes, esos vídeos se poden volver na súa contra, porque a saber en mans de quen. O sea, eles o poden mandar a unha persona que en principio é amiga, pero non sabemos se mañá vai a ser amiga ou enemiga e pode difundir eso de maneira que alguén che poda facer unha chantaxe. Entón, para prever o abuso é importantísimo que nos teñamos unha conversa sempre fluida sobre temas de educación, de sexualidade coas nosas criaturas, que vexamos xunto unha película, que poidamos ver se en esa película houve un abuso, se lle pasara a ele ou ela, que tería que facer, como nos tería que pedir axuda. Entón, por eso creo que esta fluidez, este clima de confianza que hai que crear para que poidan falar con nós, se nos lles falamos con naturalidade deses temas, é importantísimo.